Seguro que viches a peli Princesa por sorpresa, e se non, estás tardando. Pero eu hoxe vouche contar outra peli, a de Xoana de Castro, Raíña por unha noite. Imaxina que estamos na Galicia de mediados do século XIV e que pertencemos a unha das familias máis poderosas da época, os Castro, con grande influencia tanto na Coroa de Castela como na de Portugal. Chamámonos Xoana e imos casar nin máis nin menos que con Pedro I, rei de Castela e León e Galicia, claro. A ver, é certo que a Pedro lle chamaban o cruel, outros dicían que era o xusticeiro, así que debía ser unha boa peza. Casamos con el en 1354 e o día seguinte el marcha e nunca máis o volvemos ver. Bueno, ou iso din as crónicas, que se cadra non foi unha noite, foron varios días, xa me entendedes. Nós, como Xoana, nunca imos exercer como raíñas de feito, pero sí de pleno dereito, porque así o pon o noso contrato matrimonial. E imos defender o noso título de raíña ata a fin dos nosos días por moito que Pedro decidise marchar, e iso cousa del. De feito, o sepulcro no que está enterrada Xoana é absolutamente espectacular. Ten unha coroa de pedra na cabeza que demostra o seu estatus de raíña. En ese sepulcro pétreo de Xoana, que está na Catedral de Santiago, aparecen varios escudos. Por unha banda, os da súa familia de orixe, os Castro, pero por outra hai varios escudos con castelos e leóns, é dicir, os escudos da coroa de Castela e León, da que foi raíña. Así que tal vez esta peli que vos estou contando non é a de que Xoana foi raíña por unha noite, senón raíña por toda unha eternidade. Fastídiate, Pedro.